Seguimos adiante neste tempo de radio de actualidade en Santiago de Compostela, nosa área de influencias es 30 concellos de 9 comarcas, aí é nada. Van a escoitar, pero xa están vendo na nosa retransmisión en Facebook Live, na nosa canle de YouTube. María Rozas é a tenenta da alcaldesa de Santiago de Compostela e tamén responsable de moitas áreas, entre elas xuventude. María Rozas, benvida. Moitas grazas. Moitísimas grazas por vir novamente a este estudio. Os efectos de Martiño estánse notando na capital? Chove agora mesmo? Notase, sí, sobre todo o vento, non? Xa rompín algún paraugas. Bueno, eso é algo habitual en Santiago de Compostela. Bueno, o que non é tan habitual, pero sí que está entrando con moita forza, o falábamos na anterior edición dos orzamentos participativos, e tamén parece ser que nesta edición é precisamente a participación que teñen os mozos e mozas de Santiago de Compostela, que residen, que estudan, que están vinculados, vencellados un pouco á capital galega, para decidir onde van eses 100.000 euros dos orzamentos participativos que a bo criterio a área de xuventude pois dispón para a cidadanía. Como está indo esta segunda edición? O prazo remata o luns. Sí, pois o prazo remata o luns, eso é importante, aínda están a tempo os mozos e mozas que non participaron en participar e votar algunha das propostas, das máis de 100 propostas que temos este ano, que son propostas... Máis de 100? 103, eso que agrupamos, son propostas ademais moi diversas, son propostas de temáticas moi diferentes, dende música, disciplinas artísticas, deporte, gastronomía, emprego, formación tamén en cuestións de saúde, sexualidade. A verdade que pois temáticas moi diferentes que eu creo que demostra que eses estereotipos que temos da xuventude ás veces como sociedade non son certos, non? Que a xuventude ten gustos moi diversos e que ademais pois ten ganas de participar na vida municipal do Concello de Santiago. Eu estou moi satisfeita con esta iniciativa que iniciamos o ano pasado porque damos voz e tamén capacidade de decisión os mozos e mozas. Eles son os que deciden, como decías antes Álvaro, o destino de 100.000 euros da área de xuventude. Eles deciden en que se vai gastar. O ano pasado foron 10 propostas que se fixeron durante o 2024, tamén moi diversas, e a realidade é que cada ano pois están participando máis xente. Ainda non temos os datos definitivos porque o prazo de votación pois remata o día 24, o próximo luns, pero sí que de momento xa temos máis participantes que os que tivemos na primeira edición o ano pasado. Así que eu pois aproveito e animo a xente de Santiago que teñen entre 16 ou 30 anos, que naceron entre 1995 e 2009, é dicir, a mellor ainda non teñen os 16, pero van nos cumprir este ano. Vale. A que participen, a que voten, poden o facer a través da página web decide.santiagodecompostela.gal ou poden o facer tamén nas diferentes mesas presenciais que se están a poñer. Onte estaban nas facultades, o luns irán tamén ao Instituto Selmírez. Quero agradecer a colaboración tanto da Universidade como dos institutos, dos centros de ensino de secundarias, porque a verdade é que en todos os lugares onde estamos indo a acollida é fantástica. Decide.santiagodecompostela.gal, que é a página web onde un pode plasmar esas iniciativas que están vinculadas en varios grupos, que si musicais, festivais, pero eu lembro o ano pasado, por exemplo, Cine ao aire libre na Alameda, e algunha outra que son moi dispares entre sí, pero que reuniron e que foron un éxito en sí mesmo. Vamos, que a xuventude non estaba equivocada en precisar deses actos, non? Efectivamente, que ademais o ano pasado o que acabas de comentar de Cine ao aire libre foi a proposta máis votada. A máis votada foi? Foi a máis votada, fíxose na Alameda, despois tamén abrimos un proceso participativo para que escolleran entre unha serie de películas que poñíamos a disposición, tamén se escolleron as películas dentro das que tiñamos no catálogo, e a verdade é que funcionou moi ben, e non só para os mozos e mozas, porque ali na Alameda a iniciativa deles, pero despois vamos... Exactamente, foi todo o mundo, un público moi familiar houbo tamén. E ademais tivemos outras iniciativas que tamén saliron dos orzamentos participativos que foron un éxito rotundo. Houbo un concerto na Sala Capitol de Fillas de Casandra, eso foi unha iniciativa tamén dos orzamentos participativos. Encheuse a Sala Capitol, de feito, eu teño que lamentar que se nos quedou pequena e que houbo xente que quería ir, pero
bueno, O pois o aforo aforo é o que é. Tivemos iniciativas, o ano pasado foron moitas iniciativas vinculadas á música. Entón tivemos varios ciclos de música, tivemos varios concertos, tamén pudemos disfrutar entre eles de ataques campe, pero tamén tivemos iniciativas vinculadas ao benestar animal, campañas de sensibilización da adopción de animais que fixemos na Alameda, esa campaña que a min gustoume moito de Ollo o can, o Ollo o gato, que fixemos en colaboración ca asociacións de animais e co Refuxio de Bando. E tamén tivemos pois cursos vinculados a primeiros auxilios, que é unha cuestión, sí, que a min tamén me sorprendeu, non? Pois unha das iniciativas máis votadas foron cursos de primeiros auxilios. Que está moi ben, que está moi ben. pensa, é moi necesario, moi preciso. Sí. E que demostra que os mozos e mozas o que decíamos antes, que moitas veces, pois, como sociedade creamos unha imaxe da nosa mocidade que eles demostran que non é real. Dicía outro día, falábamos desa colaboración que nomeaba universidades, estes centros por onde pasa esta iniciativa que está recollendo. Outro día estaba por aquí o reitor, Antonio López, que lle queda un ano de reitorado, falaba un pouco da importancia que tenga non só a USC no contexto da capital, senón a propia xuventude. Un de cada 5 composteláns que nos cruzamos pola rúa é un mozo que está estudando na USC. Eu bromeaba que nas terrazas 3 de cada 5. Vamos, que a xuventude ten un peso moi importante no día a día da nosa cidade, vinculado ao estudantado ou vinculado ás asociacións. Vamos, que a xuventude está moi viva en Compostela, non? É que eu creo que Santiago non se entende sen a xuventude que ten, e a xuventude que ten Santiago non é polos mozos e mozas que son de Santiago, senón que ten un papel fundamental. Que mozos de distintos puntos de... A universidade, claro, a Universidade de Santiago. Eso 26.000 estudiantes, penso que dixo o reitor, penso que algo con Lugo tamén e demais, pero é unha cifra... É unha cifra importante, é unha cifra que a máis enriqueza a nosa cidade, non? Eu creo que na identidade de Santiago de Compostela o papel que xoga que sexamos unha cidade universitaria, que sexamos unha cidade de acollida de tantos mozos e mozas é importantísimo, non? E por iso tamén nos orzamentos participativos na Concellería de Xuventude en sí sempre temos en conta os universitarios e as universitarias. Antes decíao, para votar nos orzamentos participativos, a diferencia de outras cidades, nos orzamentos participativos de xuventude poden votar tamén aqueles que non están empadronados en Santiago, pero que sí que demuestran que teñen un vínculo coa nosa cidade porque estudan na Universidade de Santiago, non? Eu creo que non podíamos facer de outra forma porque a xuventude de Santiago, pois moita dela está na USC. E depois, é o vindeiro luns a Gala do Deporte, non? É o vindeiro luns no auditorio tamén, vendo un pouco os recoñecementos tamén, pois moita xente xoven implicada tamén no mundo do deporte, que é moi implicada en moitos aspectos tamén no mundo deportivo, que é algo que ten múltiples valores todos positivos. Sí, bueno, en Santiago ademais ten unha gran disciplina deportiva, unha base importantísima, de diferentes deportes ademais, tamén de deportes minoritarios, e algúns deles están premiados nesa Gala do Deporte. Premiase, por exemplo, o Hockey Rasoy, é un dos clubes que se premian, pero non solo, tamén hai premiados vinculados á gimnasia rítmica. Claro. E a min gústame poñer isto en valor, porque moitas veces cando falamos do deporte, pois esquecémonos dos deportes minoritarios, teñen unha base moi importante en Santiago inmensa, e creo que o valor da administración pública tamén é fomentar a visibilización deses deportes, non? Deses deportes que o mellor pois non salen nas principais cadenas de televisión, non vemos partidos, pero que son deportes que fomentan pois valores moi importantes na nosa xuventude, non só na nosa xuventude, na infancia e nos que xa temos unha idade. Vostede de máis noviña practicaba algunha disciplina deportiva? Sí, eu practicaba baloncesto. Baloncesto. Sí. Xa me daba a min que practicaba baloncesto. Non era demasiado boa. Bueno, que outras políticas se están facendo? Estamos falando dos orzamentos participativos, que algo que bueno, pois ante a data de finalización do prazo o prazo de poder inscribir e aportar e onde se destinan pois 100.000 euros dos orzamentos, que penso que é unha cifra bastante reseñable, que outras políticas se fan dende Raxoi precisamente para por
os mozos e mozas, a xuventude de Santiago de Compostela. É unha área que ten amplitude, que ten movimento, digámoslo así. Un dos obxectivos que nos marcamos como goberno e que me marquei eu como concelleira de xuventude é darlle unha prioridade ás políticas dos mozos e mozas, ás políticas de xuventude, porque normalmente nas administracións públicas son os grandes esquecidos. Moitas veces facemos políticas e nos centramos nas políticas para os nosos maiores, que están moi ben, porque sí, ademais é necesario, son un colectivo vulnerable e cada vez máis amplo. Tamén nos centramos nas políticas para a infancia, pero esa fransadidade entre que deixas de ser un neno ou unha nena, non, que entras en secundaria ata os 30 anos, a verdade é que son os grandes esquecidos nas políticas públicas en xeral. Eu creo que tamén no Concello de Santiago ata que chegou este goberno. Aí temos diferentes iniciativas, algunhas as fomos facendo públicas, como pode ser esa factoría moza, que é pois un proxecto que un proxecto moi ambicioso que marcará un antes e un despois nas políticas de mocidade de Santiago, e non só de Santiago, porque aspira a máis, no que convertiremos o que era a antigua estrutura, a estrutura que hai en Salgueriños para o que iba a ser o Parque Comarcal de Bombeiros, nunha factoría para os mozos e mozas. Como está o proxecto, señora Rozas? Proxecto de financiación, en que fase está? O proxecto, temos un anteproxecto de obra que ten un custo económico a obra de case 5 millóns de euros. Eu creo que é significativo do importante, do ambicioso que é o proxecto. Sabedes que o introducimos pois na solicitude de fondos europeos da EDIL, é un dos proxectos claves desa solicitude, entre outras cuestións. Tamén vai unha instalación deportiva e aínda estamos pois á espera de que o Ministerio resolva eses fondos europeos, non? Nos de momento pois temos todo o traballo feito e todo tamén pois preparado para que no caso de que saian eses fondos poder iniciar canto antes e poder facer realidade canto antes esa obra e que Santiago conte con unha factoría para os mozos e mozas que teña todo o que necesitan. Claro, iba a preguntar que ten todo. Claro, o sea, porque auditorio, bueno, en fin. Ese proxecto foi feito recollendo as demandas e as necesidades da xuventude nos últimos anos e, sobre todo, pois fixemos un traballo exhaustivo fai uns meses, o ano pasado. Resposta integral. Exactamente, é unha resposta integral a todo o que nos foi chegando. Ten auditorio, ten locais de ensaio, porque o actual centro de Sobe pois quedásenos un pouco pequeno, xa o temos falado moitas veces. Ten tamén espazos para outras disciplinas artísticas, pero non é un espazo só vinculado ao arte, senón que tamén pois ten coworking, ten biblioteca, ten espazos simplemente para que os mozos e mozas teñan un lugar onde estar, que non teñan que ir pois a un centro comercial, que é o que acontece. Ten talleres para desenvolver diferentes actividades que interesen, ten parte deportivo, ten unha parte tamén vinculada á cultura urbana, a todo o mundo do skate. Bueno, eu creo que é un espazo de verdade que contempla de forma integral todas as necesidades que se poda atopar un mozo e moza ata os 30 anos, porque estamos a falar de franxas de idade con necesidades pois moi diferentes tamén. E o objetivo do Concello de Santiago é que teñan pois un espazo para eles cheo de contido. Haberá oco tamén para as tecnoloxías, para todo o que ten que ver co presente, vamos. Temos ata radio. Vamos a facer a competencia dende a Factoría Moza. Vai haber radio? Sí, vai haber radio. Radio Factoría? Radio Factoría, sí. No proxecto está previsto tamén radio, podcast, vinculado ás novas tecnoloxías, como decías, tamén unha zona para os makers. Sí, de verdade que é un proxecto moi completo, moi interesante. Os deberes seus da institución están feitos. Que tempo temos para saber unha resposta deses fondos? En que tempo nos manexamos para o seguinte paso, sendo favorable el?
Sí, na convocatoria dos fondos europeos da EDIL marcábanse 6 meses para que o Ministerio resolvera a convocatoria. Foi enviada a solicitude o 28 de febreiro, así que cara ao verán, cara a finais do verán, sí, debería haber unha resposta que nos permitirá ir iniciando eses proxectos que van nesa convocatoria. Eu falo e poño foco na Factoría Moza porque tal vez sexa o proxecto máis ambicioso que agrupa un importante orzamento, pero temos máis. A carón da Factoría Moza está un proxecto dunha instalación deportiva, tamén se contempla pois a humanización e o acondicionamento de toda a zona do cruceiro da Coruña, toda esa zona que está, claro, é un proxecto integral. Tamén temos pois actuacións na zona da Almáciga, como pode ser un ascensor para mellorar a accesibilidade nun ámbito pois que se algo ten dificultades é precisamente ese, de non ser accesible. E a verdade é que é un proxecto que eu creo que... Sí, que va máis aló do propio edificio en sí, que tamén ten unha obra e demais, pero toda a contorna... Toda a contorna é unha proposta integral, é unha proposta tamén pensada en aqueles ámbitos de Santiago no que pois temos uns indicadores socioeconómicos máis baixos e que é necesario, por tanto, apostar neses ámbitos e estou segura que marcará un antes e un despois para Santiago e para os mozos e mozas. O Gallá sexa unha realidade, o Gallá todo vaya nunha senda interesante para poder conquerir e ter esa factoría da xuventude. Pendentes estaremos para o remate deste prazo e para seguir falando deste proxecto que hai que darlle a noraboa, porque ten unha pintaza exquisita, máis alá de que xa non entremos nas idades específicas. No, xa nos pasamos, pero bueno. Está moi ben o tema do radio, dos podcasts, vinculado pois, a outras artes xa máis antigas, a música e demais, pero está moi ben conxugar pois todas aquelas, porque precisamente os orzamentos participativos, que é a excusa de hoxe tela aquí, precisamente é escoitar a mocidade. Algúnas, por cuestións económicas do propio orzamento, non se van poder realizar, pero sí que se van ter en conta, que isto o dixo tamén. Non por non aplicalo dentro do formato orzamentos participativos, son ideas, moitas delas, que quedan na propia Concellería para poder sacalas adiante noutro E que, de verdade, é que hai iniciativas interesantísimas. O proceso de orzamentos participativos é un proceso moi enriquecedor e non só para os que participan, para os mozos e mozas, senón para os propios responsables que tomamos decisións, porque moitas delas é que nos as collemos, nos apropiamos e facémolas, inda que non saíran as máis votadas, porque, dende logo, son moi interesantes e queda claro que os mozos e mozas teñen moito que aportar. E, ademais, nós sempre defendimos, Compostela Aberta sempre defendeu, que a democracia non pode ser solo ir votar cada 4 anos, senón que temos que ter unha democracia máis participativa, onde a xente, neste caso os veciños e as veciñas, teñan un poder de decisión máis amplo. E por eso, pois, os orzamentos participativos. Os mozos e mozas deciden ata o próximo 24 de marzo. Esta fin de semana, que se dean, aparte vai facer un tempo de non ir a moito lado, o sea, que estén aí que entren en decide.santiagodecompostela.gal e son 2 minutiños de cronómetro. Vale, o sea, 2 minutos. 2 minutos. Bueno, despois a mellor hai a quen lle costa decidir as súas 3 propostas preferidas. Pero inscribirse tal e votar son 2 minutos. E antes de que marche, tenenta alcaldesa tamén, como vai ese pacto co BNG, como se vive todo o que se está acontecendo en Raxoi, forzas que se dividen, en fin, como vive tanto María Rozas como o seu grupo dentro de Raxoi, esa pregunta máis política, non? Antes de que marche. Sí. A ver, eu lamento o que está a acontecer no Partido Socialista, porque creo que dá unha imaxe da política que non é boa. Eu, pois, represento unha organización política, Compostela Aberta, que o que nos interesa é facer políticas e facer iniciativas que cambien a vida da xente para que teñan unha vida mellor na nosa cidade, non? En eso estamos centradas, no goberno municipal, na área social, la de xuventude, promoción económica e mobilidade que leva o meu compañeiro Xanduro. Sí, non podo decir moito máis. Nos continuaremos traballando para o que nos votaron os veciños e veciñas de Santiago, que para facer iniciativas e mellorar pois moitos dos servizos que temos no concello.
Lamento pois que ás veces na política acontezan estas cousas, porque creo que nos fan un fraco favor a xente que nos dedicamos ou que parte da nosa vida nos dedicamos á política, e que ademais o único que axuda é a incrementar ese descrédito que xa existe, non, hacia a política e a xente que ostenta cargos públicos. Entón, bueno, a continuar traballando. Vale, perciben que pode mudar algo, algo improbable, algún cambio, non sei, agora entran novos factores, en fin, contemplan algún tipo ou perciben algún tipo de cambio que pode ser perjudicial para o pacto que existe agora mesmo, ese bipartito con apoios puntuais e importantes do Grupo Municipal Socialista. Perciben algo? Están intranquilos nalgún aspecto? Non, pois eu estou moi tranquila porque efectivamente somos un goberno minoría que temos a obriga de dialogar e de chegar a acordos. Eu sempre defendo que iso non é malo, que ao contrario é máis positivo e máis enriquecedor, que a política é eso e que debería ser unha obriga incluso para os gobernos que son maioritarios e que teñen maioría absoluta, intentar que as súas propostas teñan un máximo consenso. E agora, pois, no futuro teremos que dialogar con máis grupos, eso é o único que acontecerá, pero estou segura que todos e todas elas serán responsables ca cidade de Santiago e que antepoñerán pois os intereses da cidade a calquera outro. Pola nosa parte, continuaremos traballando como fixemos ata agora e continuaremos procurando acordos como fixemos ata o momento. Pois, María Rozas, graciñas por vir a explicar estes orzamentos participativos, por se alguén quedaba dubitativo de algo, pois son precisamente contribuir a que 100.000 euros destes orzamentos se vayan dirixidos pois a diferentes iniciativas, todas moi variadas en diferentes ámbitos, e os mozos entre 16 e 30 anos teñen moito que dicir, tamén esa factoría que estamos ilusionados, a verdade, que é un proxecto que nos encanta a nivel personal e particular neste medio de comunicación, e tamén por facer esa sintaxi de como se vive pois todo o que está acontecendo dentro de Raxoi. Graciñas, señora Rozas. Moitísimas grazas a vos. Grazas. Grazas.